O pequeno chamábase Mateo e aquela mañá ía da man da súa nai cara ao hospital Meixoeiro. Non lle gustaban moito as citas médicas, pero tampouco protestaba. Limitábase a observar todo con eses ollos curiosos que sempre buscaban algo novo. Cando chegaron á sala de agarda, sentáronse en silencio e foi entón cando algo deixou completamente abraiado. Deante dela abríase unha xanela enorme e tras ela, a cidade de Vigo en toda a súa grandeza. Mateo non sabía explicar o que sentía, pero era como ver un mundo en miniatura. Rúas que se cruzaron con maliñas, edificios que parecían xoguetes e, ao fondo, a ría de Vigo brillando como un espello. Aquela sensación de profundidade, de distancia e de altura fixo que abrira a boca sen decatarse. Era como se a cidade tivese dimensións infinitas. Mamá dixo baixiño: "Podo sacar unha foto?" A nai dubidou un íntere. Sabía que ali non estaba permitido usar o móvil, pero tamén viu nos ollos do seu fillo algo especial, unha mestura de asombro e necesidade de guardar aquel momento. Sogunha, rápido, respondeu. Mateo colleu o móvil con coidado, achegouse á ventá e fixo a foto. Non era perfecta, nin falta que lle facía. Para el era un tesouro. Quería vela con calma na casa, descubrir detalles, entender mellor aquela cidade que, de repente, lle parecía enorme e misteriosa. Cando regresaron ao fogar, Mateo non podía deixar de mirar a imaxe. "Mamá, onde naciches ti?" Preguntou de súpeto. "En que barrio vivimos agora?" A nai sorriu, sentándose ao seu carón. "Eu nacín en Coia", comezou, un barrio mariñeiro que medrou moito co tempo. "E agora vivimos en Teis, preto do mar tamén, pero cunha historia distinta." Mateo escoitaba atento, como se cada palabra abrira unha nova porta. Vigo, continuou ela, non sempre foi como ves na foto. Era unha vila pequena, ligada á pesca e ao mar. Co paso dos anos foi medrando o porto, cos estaleiros, coa industria e tamén coa xente que chegou doutros lugares buscando unha vida mellor. Por iso é tan diversa, tan viva. Mateo mirou de novo a foto. Xa non era só unha imaxe bonita, agora era un lugar cheo de historias, de persoas, de tempo. E mentres a luz da tarde entraba pola ventá da casa, comprendeu que aquela cidade que vira dende o alto non era só grande, era infinita en todo o que gardaba dentro. Visita a nosa páxina web o rexistroesquecido.wordpress.com e non che esquezas de seguirnos en X na conta O Rexistro e en Facebook O Rexistro Esquecido. Grazas pola túa visita.